Boa tarde. Vamos dar comezo á última sesión desta primeira xornada. Bueno, eu, en primeiro lugar, queríalle agradecer a Nel o feito de terme convidado e por darme a oportunidade de estar aquí, bueno, pois compartindo inquedanzas, aprendendo, e tamén por permitirme resgatar da memoria algúns acontecementos de fai xa moitos anos e que von relatar daqui a un pouco. E tamén hai que parabenizar e dar as grazas ás persoas e ás institucións que ano a ano, e xa vai na 10ª edición, que se preocupan de promover encontros deste tipo que son un referente para a formación no ámbito da dinamización lingüística. Bueno, pois, cando recibín o convite de Nel, rescatei da memoria dous acontecementos de fai moitos, pero moitísimos anos, pois de finais da década dos 80, e que de algunha maneira dan conta de como pasan os anos e do pouco que temos avanzado nun tema tan esencial como é o da lingua de ensino e, sobre todo, nos primeiros niveis de escolarización. En 1988, a División de Estudios sobre o Bilingüismo do ICE da Universidade de Santiago organizaba as primeiras xornadas de normalización lingüística e que se centraban precisamente no primeiro ensino, no que daquela era a educación preescolar. Nesas xornadas planteábanse tres temáticas. Unha era, a partir dos datos de algúns estudos, facer un diagnóstico de cal era a situación sociolingüística en relación cas características do alumnado, cos usos, ca presenza das dúas linguas nesta etapa educativa. Outro punto que se analizaba nestas xornadas era a análise dunha das estrategias que mellor ia servir ao que considerábamos que o que entendíamos por o que era o proceso de normalización lingüística no ensino e, sobre todo, nesta etapa educativa. O que se analizaban eran os programas de inmersión. E tamén se trataba de recoller experiencias que se estaban realizando en Galicia, en contornos urbanos, por parte de profesoras, porque eran profesoras como as que hoxe temos aquí, que tiñan unha longa traxectoria de compromiso pola lingua galega e que facía tempo, naquelas, verdade, que a estaban utilizando como lingua de ensino con alumnos galego-falantes, pero, sobre todo, había experiencias tamén con alumnos galego-castelán-falantes, A partir desas xornadas, xurdiu unha iniciativa que se propuxo a Dirección Xeral de Política Lingüística. Estábamos na época do tripartito, e entón se propuxo un proxecto que consistía en implantar aulas en galego nas 7 cidades. Había todo o que era unha planificación, medidas de apoio, etcétera, etcétera. Pero que, por desgraza, non tivo moi boa acollida, porque a sociedade galega parece ser que non estaba preparada para acometer tal aventura. Eu creo que foi unha ocasión perdida, que pudo supor iniciar experiencias importantes que ben arroupadas puderan servir de modelo a seguir e que puderan contribuir a rachar xa daquela moitos preconceitos sobre o papel do ensino en galego. E, máis unha vez, o que pudo ser non foi. 25 anos despois, estamos coas mesmas preocupacións e dando a coñecer experiencias que non deberían ser graos de area nunha praia, senón a praia mesma. Os cambios que supuxo o decreto do 2007 ficaron nunha paréntese, e, como di o poeta deste ano, un paso adiante e outro atrás, Galiza, e a tea dos teus soños non se move. Bueno, entrando xa un pouco no tema que nos ocupa, da importancia que ten a lingua do ensino, sobre todo nos niveis iniciais, eu creo que para falarmos da importancia hai que situalo no que se entende do papel que ten que ter a escola nun proceso de normalización lingüística, de revitalización, de recuperación da lingua. E a escola ten 3 finalidades moi importantes nun proceso de normalización. Unha que é contribuir ou garantir que os alumnos teñan unha competencia lingüística plena en galego, que desenvolvan actitudes lingüísticas de valorización e de compromiso ca lingua e que adquiran hábitos de uso que recuperen
que impulsen a recuperación da nosa lingua. Os dous últimos obxectivos son os que diferencian o que son procesos de bilingüización de procesos de normalización. E esta diferencia, por desgracia, pois non estivo presente nin nas intencións dos gobernantes, nen tampouco se ten reflectido na normativa legal e moito menos no papel que se lle ten asignado ao galego como lingua de ensino, verdade? Salvo a excepción do decreto que veño de nomear. Bueno, pois tendo en conta cales son un pouco as finalidades, non hai máis que pensar en cal é a mellor estrategia para conseguir iso, non? E a mellor estrategia para conseguir iso non é outra que o ensino en galego, non? Eu aquí simplemente quero recordar que moitas veces o tema de o ensino en galego pois non primou moito no debate o que son argumentos de carácter educativo, verdade? Se situaba noutros parámetros o debate, cando os argumentos máis potentes para defender o ensino en galego son argumentos esencialmente educativos, verdade? Esencialmente sociolingüísticos e, sobre todo, pensados no que son as finalidades, os obxectivos que ten que ter o sistema educativo en relación con un reto que temos, verdade? Que é o de recuperar a lingua ou normalizar a lingua. Por iso digo que falar da importancia do uso do galego como lingua de ensino nos primeiros niveis ten uns cantos criterios, uns cantos argumentos de carácter educativo e de carácter sociolingüístico e que, ademais, non é que o digamos nos só, sino que están apoiados, contrastados, estudados en diferentes contextos, non? Un primeiro argumento fai referencia a que a utilización da lingua é o mellor medio, é a mellor ferramenta para cumprir un dos obxectivos, que é adquirir competencia nela. Non se trata só de recuperar espazos de uso, que tamén, verdade? Senón que o seu uso é a ferramenta idónea ao medio que nos permite que os alumnos consigan adquirir esa competencia. E o que parece verdade que se entende agora para o inglés non foi entendido do mesmo xeito para o galego. Por outro lado, outro criterio moi importante é o status sociolingüístico das linguas, e que este debe ser outro criterio importantísimo a ter en conta a hora de tomar decisión sobre a lingua inicial do ensino. E sobre esta cuestión, verdade, tamén hai estudios e experiencias abondo que avalan este principio. O uso da lingua galega como lingua inicial de ensino, no caso do alumnado castelán falante, non implica mermas nen no rendemento académico, nen na competencia na lingua castelán. Pola contra, verdade, é a única forma de que este alumnado adquira, dende o inicio da súa escolarización, competencias nesta lingua e dispoña de un espazo para o seu uso, verdade, que en certos contextos pode converterse no único espazo de uso. E isto, por suposto, que é especialmente importante en entornos urbanos e tamén, por desgraza, semiurbanos, non? Atendendo a este criterio sociolingüístico non ten o mesmo efecto, verdad? O uso da lingua maioritaria en alumnos galegofalantes. Para iso se fala, verdade, de programas de inmersión e de programas de sumersión. Outro criterio importante, moi relacionado co das linguas de ensino, é o papel desgaleguizador que neste momento está a xogar e que, por desgraza, salvo raros momentos moi puntuais, xogou a escola no caso do alumnado galegofalante, e especialmente en entornos urbanos. E que, por outra parte, a escolarización en castelán do alumnado galegofalante é contradictorio cos obxectivos dun proceso galeguizador. E todos, verdade, temos experiencias, somos coñecedores do que pasa con alumnos galegofalantes cando se van a escolarizar. David Peón, que é un profesor de Economía da UDC, ten un blog así bastante ilustrativo, onde vai relatando cal é a transición que vai cambiando do galego do seu fillo a medida que vai pasando o tempo na escola infantil, a transformación, o paso do galego
o castelán. Bueno, e neste sentido decir que a normativa sigue a aplicarse con afán desgaleguizador, claramente. Non promove a galeguización dos castelán falantes, pero sí que sigue incidíndose nese afán de desgaleguizador, claramente, non? É dunha gravidade extrema, creo, que non estea garantida a escolarización en galego para os galegos falantes e que os pais teñan que promover iniciativas particulares para poder garantizar este tipo de escolarización. E é un pouco triste, verdade, que hoxe o igual que fai tantos anos a iniciativa individual e colectiva social organizada segue a xogar un papel moi por diante do que lle correspondería a unha administración comprometida coa rehabilitación, coa revitalización da nosa lingua. E, bueno, para rematar, insistir eso, que a defensa, a importancia da lingua no primeiros nivel de ensino hai que justificala en base a esos criterios e en base aos obxectivos que lle corresponden ao sistema educativo nun proceso de normalización. Ademais, por outra parte, tamén hai que ter que as implicacións persoais e afectivas cunha lingua son máis fortes se a lingua se adquire na primeira infancia que non con posterioridade. Bueno, e para continuar, damoslle paso a tres persoas moi comprometidas coa defensa do galego na súa práctica profesional, e a mellor maneira de comprometerse con iso é utilizala como lingua de ensino. E están con nós Ana Abelenda, valime aquí da chuleta, Ana Abelenda, que é técnica en educación infantil e que xa leva uns cantos anos traballando primeiro na Gala Escola, reconvertida en Galiña Azul de Laracha. A Dolores Ouviña, que tamén é mestra con moitos anos de experiencia e unha grande defensora e que teñen ela e outras compañeiras iniciado experiencias moi importantes, moi interesantes de galeguización que por fortuna teñen continuado na Escola de Educación Infantil A Pastora de Cambados. E, por último, Rita Iglesias, que é directora da Escola Infantil Raiola de Santiago, unha escola tamén que conta con máis de 20 anos de experiencia en ensino en galego. Entón, onde empezábamos? Empezaba Ana. Vale, 20 minutos. Hola. Teño que quedar aquí a isto. Sí. Bueno, eu chamome Ana Abelenda e levo desde que empezaron as galescolas dende o ano 2007 na Galescola da Laracha. O que quería compartir con vos hoxe é unha experiencia personal e completamente subxectiva. Non estou aquí en representación das galiñas azuis, nin moito menos, nin en representación de ningún colectivo, simplemente como profesional da educación infantil que empecéi no proxecto Galescolas e continuo no proxecto A Galiña Azul, compartir con vosco como se viviu todo isto e como cambiou a situación da lingua nas nosas escolas. Todos coñecedes o proxecto Galescolas, máis, menos, porque oístedes falar moitísimo del, pero, bueno, como hai xa uns anos que empezamos, se vos parece, contextualizámoslo un pouquiño. As galescolas nacen dentro do Plan de Calidade e Mellora Pedagóxica das Escolas Infantís, iniciado no ano 2006, que se sustentaba en 4 pilares básicos. O primeiro e o principal era dotar a cada centro de educación infantil de un proxecto pedagóxico propio e de un plan de normalización lingüística propio para cada centro. Despois estaba a mellora do servicio, pois creando escolas novas, mellorando as instalacións existentes, aumentando a participación das familias e de toda a comunidade escolar, establecendo horarios máis flexibles para conciliar a vida laboral e a familiar, mellorar pois comedores, todas as rutinas e a parte de todo isto era moi importante tamén, outro dos pilares fundamentais, era o plan de formación dos profesionais que ali traballábamos e tamén a introducción das novas tecnoloxías.
o obxectivo principal era conseguir 21 prazas de educación infantil por cada 100 nenos e nenas, para achegarse á media do Estado español e tamén achegarse a recomendacións europeas que estaban no 33%. En Galicia estábamos bastante atrasados en todo iso. Ademais deste plan, había outro complementario que era o Plan Galecer, que estaba pensado para mellorar a seguridade e a calidade dos espacios públicos de xogo, promover ludotecas e tamén actividades para a primeira infancia. As primeiras galescolas inauguráronse no primeiro trimestre do ano 2007. As primeiras foron en Portas, Rianxo e Boiro. E agora mesmo existen 148 galiñas azuis. O sea que o proxecto debería espallarse e a normalización lingüística debería ir a máis e o uso do galego debería estar mellor do que está, non? Nos nosos centros. Agora falaremos diso. Digo 148 e é un dato que non vos podo asegurar porque lamentablemente agora mesmo existe bastante opacidade. Hai escolas que están sendo privatizadas, non sabemos moi ben agora mesmo de que dependen, como se están xestionando, algunhas están pechando, están abrindo outras novas. Eu consultei no blog a semana pasada e poñía 148, pero bueno, tampouco agora mesmo non podo aseguralo como podería facer hai tempo. Xa vos digo que hai algo de opacidade en todo isto. O proxecto lingüístico, que é un pouco do que vimos a falar hoxe aquí, como o propio nome indica, as galescolas estaban profundamente comprometidas coa lingua galega e coa defensa do noso idioma. Ata donde eu coñezo, non existía ningún documento escrito con respecto a este proceso de normalización, porque, repito, un dos piares fundamentais era que cada centro, ou seja, cada escola, tivera o seu propio plan de normalización lingüística, ao mesmo tempo que tiña un proxecto educativo propio. Unha das sinais de identidade dese proxecto educativo era que a lingua desa escola iba a ser o galego. Entón, non hai un documento que poidamos consultar da etapa galescolas unificado para todos os centros. Ademais, entendíamos que ese tipo de documentos, como todos, non deberían facerse de arriba a baixo, sino en todo o contrario, para que toda a comunidade educativa pudese formar parte, tanto do proxecto educativo como do plan de normalización lingüística. Para poder facer todo isto, para traballar de cara a ese plan de normalización, había tres piares fundamentais. Un, o plan de formación, do que vos falaba antes, que agora afondaremos un poquinho nel, os materiais específicos que se crearon e se buscaron para estas escolas e a visibilización do proxecto para dalo a coñecer. En canto ao plan de formación, dotouse a toda a rede de escolas de unha formación específica en lingua galega para sensibilizar aos profesionais que ali traballábamos da importancia de utilizar o galego como lingua vehicular nas nosas escolas e da importancia de comprometernos coa nosa lingua e, ademais, de asegurar que tivéramos as competencias lingüísticas necesarias para desempeñar o noso traballo. E, se non era así, ofrecérnolas. Neste plan de formación, nun primeiro momento, pensouse en dar unha formación exclusiva sobre lingua galega e logo pensamos que era mellor que a formación fose, a ver como explico, para que se entenda, que a formación estivese integrada en outras temáticas que nos interesaban os profesionais. Por exemplo, non facer un curso de vamos a aprender todos a falar o galego normativo estupendamente, ortografía, gramática, léxico, non. Simplemente coller aqueles temas que son importantes para a formación de calquera profesional de educación infantil e ofrecelos en galego. Eu mesma participei en algúns deses programas de formación e a verdade é que
bueno, na miña opinión, eran moi completos e moi proveitosos para o noso traballo. Logo, se queredes no tempo de preguntas, podemos afondar un poquinho máis en como eran eses cursos. Outro dos piares importantes era a creación e a búsqueda de materiais didácticos de calidade e na nosa lingua. Ás veces é difícil encontrar cousas axeitadas para a primeira infancia que ademais estean na nosa lingua, non? Hai xente que ao mellor non ten tanto coñecemento de libros para nenos de 0 a 3 en galego, de cancións que necesitamos para as nosas rutinas diarias de aula, para as nosas unidades didácticas en galego. Todo iso proporcionouse á rede directamente dende os asesores pedagóxicos do Consorcio Galego de Igualdade e Benestar. As escolas enviáronse contos para que tanto nas bibliotecas de aula como nas bibliotecas escolares como nas bibliotecas de profes tivésemos material en galego. Houbo incluso coleccións especiais que naceron para as nosas escolas, non? Aínda que logo se comercializaran. Pois, por exemplo, toda esta bolechada que logo foi moi famosa e todo iso, viñeron primeiro os nosos centros. Libros de cartón duro, axeitados para os máis pequenos, libros de tea, de plástico, de goma espuma, coleccións específicas sobre folclore e tradición, con arrolos, con adiviñas, con coplas, coleccións específicas sobre festas tradicionais, sobre o magosto, sobre o Samaín, para recuperar parte da nosa tradición, do noso folclore. Todo iso creouse, obviamente, apostando pola nosa cultura, polo noso idioma e asinando convenios con diferentes editoriais, coa SPGA tamén. Que máis? Discos de música en galego e feita por artistas galegos, de música para nenos, de música tradicional, de folclore. Logo, se queredes, podemos mirar algún dos listados, se queredes saber algún título ou algo máis. Material audiovisual que se creou tamén exclusivamente para as galescolas, con personaxes propios que traballaban sobre contidos importantes, non? No 03. Lembro algún DVD que veu formas e cores, instrumentos musicais, que máis, animais, obxetos cotiás, unidades didácticas específicas, carpetas de contidos, obviamente non desenroladas, iso é un traballo a facer despois, pero sí con moitos contidos axeitados tamén, obviamente, para a primeira infancia. Todo ese material en galego. Cartaces decorativos para as escolas, murais, non sei, para o comedor, para un dormitorio, todo iso, non? Propio tamén. E todo isto, repito, requireu dunha grande inversión, non? Dun investimento importante, e todo iso chegou dende a administración para poñer en funcionamento todas estas escolas para que houbera materiais e recursos para traballar. A parte, traballouse moito na visibilización do proxecto. Fixéronse charlas e cursos para explicar o proxecto das galescolas, onde moitos dos asesores pedagóxicos falaban de como funcionaban estas novas escolas. Publicáronse diversas publicacións, por exemplo, lembro unha que se chamaba Terra de Fraternidade, onde se explicaba non só o proxecto das galescolas, sino tamén dos centros de día, o proxecto de Xantar na Casa, o programa Quérote, con fotos, con entrevistas. Publicouse tamén unha revista das galescolas especial, logo, se queredes, lle podedes botar unha ollada. Outra revista que se chamaba Espazo 03, con publicacións, coas liñas educativas. E tamén se levou a cabo o primeiro Congreso Galego de Educación Infantil 03. E elaborouse un documental, 1, 2, 3 rodando, de Olaya Sendón, donde se podía ver de maneira moi visual como era o traballo nos nosos centros. Durante estes anos, que realmente foron poucos, fixéronse moitas cousas en moi pouco tempo, grazas ao traballo de moita xente e ao esforzo tamén de moita xente, non? Pero durante estes anos, os ataques ao noso proxecto foron terribles. Eu non sei como se viviu dende fora, pero dende dentro
había, ataques brutais dende unha parte do poder político deste país e tamén un ataque brutal dende o poder mediático. Nos, vivímolo, a verdade é que moi duramente atacábase o proxecto sin coñecelo, simplemente a cuestión lingüística. Simplemente se atacaba a lingua dende como nos o víamos, o mellor desde fora, pois alguén vía outra cousa, non? Todo o que se publicaba nunca era sobre o noso traballo, sobre a nosa metodoloxía, sobre as nosas liñas de actuación, sobre nada que tivera que ver coa educación infantil e co traballo diario nas aulas. Sempre era ataques contra a lingua, de que necesidade había destas novas escolas en lingua galega, e, dende o meu punto de vista, empezou a crearse un conflicto que non existía ou nós non víamos nos centros. Obviamente, sempre tes algún encontro ou desencontro con algunha familia que, así se di claramente un día, e a mí por que non me hablas el castellano? Estamos en España, cousas así, non? Pero obviamente que non suscitaba ningún problema porque falando se entende a xente e afortunadamente a lógica e a razón están da nosa parte. Pois, claro, eran así uns momentos un pouco que non sabíamos moi ben como iba a desembocar iso, non? Eu lembro, conflictos absurdos como ese tema que foi moi sonado e a min pareceme un absurdo completamente, non? O tema do himno galego nas escolas, non sei se lembrades, de si todos os nenos das galescolas iban sair con 3 anos cantando o himno con puño en alto e, cousas que se foron de madre por parte de todos. Eu recuperei da hemeroteca, así só para ilustrar un pouco, unha noticia que publicaba, claro, El Mundo, obviamente, non? E entonces dicían cousas como Quintana dijo que todos los niños que salgan de las galescolas cantarán el himno gallego. E entonces salta outro e di que, teño por aquí, Alberto Núñez Feijóo recuerda que un bebé prefiere tomar el biberón y eructar a aprenderse cualquier himno. Entonces, salta outro que para el señor Feijóo el himno nacional es igual que un eructo. E, eran cousas que ti desde dentro non entendías, quero dicir, eu non vexo ningún problema porque se cante o hino. Eu teño cantado algunha vez, non se pode dicir moi alto porque lle atacan a un, pero quero dicir, pero non se trata diso, vamos a ver, que se traballa nas escolas? Pois, o que pon no currículum de educación infantil, obviamente, que non se fai outra cousa, está todo inventado, señores e señoras. Pouco queda, non, para a imaginación xa. E, logo, algunha outra cousa que xurdía así, que non sei como, por exemplo, esta plataforma ou colectivo, non sei moi ben como chamarlle, de Galicia Bilingüe, que apareciu tamén con unha polémica que non se sabía moi ben onde estaba, que había, se eran só eles ou existía realmente, non? E esta señora Gloria Lago, creo que era, non? E decía cousas como se empieza galleguizando por la lengua e se acaban los contenidos. Con el nuevo decreto de normalización lingüística, se deja a la elección del profesor el idioma de la asignatura. Si un niño recibe toda la educación en gallego, se pierde el registro oculto del castellano. ¿É o noso registro oculto qué? Que es el que se recibe en los colegios, no en casa. Y esto además afecta a los hijos de las familias más humildes. Tampouco non entendo moito, pero cousas así. No medio de todo isto, nos seguíamos o noso, traballando, ata que, no ano 2009, o señor Alberto Núñez Feijóo chega á presidencia da Xunta e, de repente, aos poucos días de chegar, eu creo que foi das primeiras cousas que fixo. Chegou ali e cambiounos o nome. Nos enterámonos así, pola prensa. Tampouco ninguén veu falar con nós, nin con ningunha asociación de pais, nin con ningún sindicato, nin coas propias traballadoras. Un día chegou ali xente con vinilos de galiñas e non las pegou. E entonces, de repente, en vez de traballar na Galescola da Laracha, traballabas en A Galiña Azul da Laracha. E foi así, rápido, sin contar,
E, en principio, o que cambiou foi iso. Trouxeron un vinilo xigante, pegaron en riba da casiña da Galescola e encheronnos as ventanas todas da escola. Todas as fiestras quedaron tapadas. Eu entendo que sería por se alguén non sabía o que era unha galiña azul. Polos, pequenos polos de fillos de galiñas por todas as ventanas, algúns azuis e outros de outras cores. Todo isto en vinilo. Despois, máis adiante, xa veu, bueno, pois todo homenaxe, pois sabas dos berces, edredóns dos berces, babeiros, mandilóns dos nenos, os nosos propios uniformes, pois non sei, o cuño da escola, todo iso xa, en vez de o logo da casiña da Galescola, era a galiña azul de Casares, non? Que eu nunca entendín como se chegou a poñernos de nome a galiña azul. Logo, se queredes, tamén podemos debatir sobre iso. Non sei o que pensaría o señor Carlos Casares de todo iso. Non sei se liste desa galiña azul. Eu lina hai anos, hai moitos, pero creo recordar que a galiña azul era perseguida por ser diferente e por falar diferente. Dicía cacaracá en vez de cocorocó ou algo así. Entonces non entendo hasta que punto se escolleu ese logo para nós. Para min, o único, bueno, calificativo menos políticamente incorrecto que se me ocurre é que é unha desvergoña. O único que se me ocurre, non? Despois, no 2010 xa, aparece este famoso decreto do plurilingüismo, onde, entre moitísimas outras cousas moi interesantes todas, pois se di que os pais, por que non as familias escollen a lingua das nosas escolas? E entón que deberíamos facerlle unha enquisa ás familias para ver en que lingua querían que fosen escolarizados os seus fillos e fillas. Bueno, afortunadamente o Tribunal Superior de Xusticia dixolle que non a moitas das cousas que dicía este decreto, pero aínda así nunca se derogou, non? Entón, a nosa pregunta era isto que significa, isto para que quere ser este decreto do plurilingüismo. Aquí cada un que saque as súas propias conclusións. A miña particular e a de moitas compañeiras foi que plurilingüismo non é máis que un eufemismo de monolingüismo en castelán, entendo eu. Entón, optamos por non facer moito caso, nin o decreto, nin os vinilos que puxeron, e nós tiramos para diante, non? Pero, dende logo, que algo cambiou. Afortunadamente, na súa escola ten un equipo educativo co que pode contar e traballar pola normalización lingüística e seguir con ese plan que tiñamos e con o noso proxecto educativo, pero, dende logo, o plan de normalización lingüística na rede de Galescolas rompeu nese momento. E rompeu porque fallou un proceso clave, non? Un factor clave nese proceso que é a acción institucional. Obviamente, individualmente pode facer moito pola lingua, pero é o poder político, mediante a política lingüística, a que ten que poñer a legislación, os medios e o apoio necesario para que ese plan funcione. Dende ese momento, perdeuse todo o que tiñamos gañado e todo o traballo que había perdeuse, e agora mesmo a promoción do galego depende de cada escola en particular, de cada equipo educativo e de persoas pois como a nós e como a vos, non? Que decidades pois seguir por ese camiño. Entón, a partir de aquí, que é o que ocorre? Oh, canto me pasei! Perdón. Mi madriña. Bueno, acabo rapidísimo. Son un desastre. Perdón. O plan de formación pérdese. Entón, a pregunta é como se garante que os novos profesionais que se incorporan á rede teñan competencias lingüísticas en galego. Non está garantizado. Os materiais específicos pérdense. A rede non manda máis materiais ás escolas. Agora mesmo é o equipo educativo de cada centro o que xestiona a compra de libros, de discos, de xoguetes didácticos, todo o que se merque coas aportacións das familias e xestionado polas familias,
non por nós, podemos asesorar, pero eles son os que mercan. Depende só de cada centro. Como se garanta que nas nosas bibliotecas haxa material suficiente en galego? Non está garantizado. A parte diso, con todo, eu, no meu centro, que a maioría dos nosos usuarios son galegofalantes e que como equipo seguimos utilizando o galego como lingua vehicular e como a lingua de todos os nosos documentos, aínda así vense moitas cousas, vense actitudes cara a lingua que moito me temo que van cara a convertirse en verdadeiros prexuicios lingüísticos. Vense, eu vexo profesionais que utilizan a lingua galega naquelas actividades que consideran máis informales, por exemplo, no xogo libre, ou nun cambio de cueiro, ou nun momento de comedor ou de sesta, pero cambian directamente o castelán naquelas actividades que consideran máis educativas, pois, cando van a ler un conto, ou cando van a presentar unha actividade, ou cando van a preparar la canción para el recital del magosto. Vexo, por exemplo, profesionais que se dirixen aos nenos en galego, pero no momento que un colle o teléfono, lle salta automáticamente o castelán. Ou cando se dirixen a algunha familia en concreto, ou a algunha compañeira en concreto, ou a algunha administración. Hai un menor uso da lingua galega e eu vexo que a lingua se viu empobrecida, que aumentaron moitísimo os castelanismos. Hai unha moda ahora de antepoñer os pronomes que eu non sei de onde sae. Moitísimo diminutivo ito, ita, pásame ese vasito, tráeme, come toda a comidita, cousas que antes eu non escoitaba tanto. Hai un aumento de tempos compostos cando un fala de traducións imposibles, palabras inventadas que non se sabe de onde sae, e pérdese moito vocabulario específico. Eu acórdome cando empezamos que lle dicías ás familias, mira, tes que repoñer cueiros que se lle están rematando e tal. E que son cueiros? Bueno, pois non pasa nada, é un pañal, tal. E logo ti oías a esas familias utilizar esa palabra, toma, xa trouxen cueiros ou tal. E agora, esas palabras así un pouco específicas, pois do noso día a día se van perdendo. Escoito pois moito máis fresas que amorodos, non sei como dicirvos, se vai perdendo moito vocabulario específico, se vai empobrecendo moito o léxico. E remato. Logo, nas preguntas, se queredes, falamos tamén das intervencións que podemos facer coas familias, non só cos nenos. Gracias, perdón. Perdón. Bueno, eu son Dolores, veño de Cambados. Perdón. Falta de costumbre. Veño de Cambados, non sei se sabe onde está, na Ría de Arousa. Fai anos, eu pensei que eran moitos máis, pero non tanto, fai 8, presentousemos a oportunidade de participar nun plan que se chamaba Potenciación do ensino en lingua galega en contornos castelán falantes. Bueno, nós somos un colexio de 6 unidades, só de infantil, os alumnos son de 3 a 5 anos, estamos xusto no casco urbano de Cambados. O profesorado daquela era todo definitivo no centro, éramos 12 persoas, 10 de infantil, unha de AL que era que foi a impulsora de entrar neste plan, que era Amelia Varela. Amelia Varela finou este ano. Para min é unha honra contar o que ela promoveu por este plan. A metodoloxía que utilizamos no noso cole é por proxectos, non temos libros. Traballamos coas familias e tratamos que elas se conciencien de que son unha parte importante do proceso educativo dos seus fillos. A ratio estaba daquela entre 22 e 25 nenos, agora baixou un pouco, estamos sobre 20. Que se fala no noso contorno? Bueno, pois, ainda que Cambados é un pobo mariñeiro,
tería que ser galego falante, os meus avós o son, eu son dali, a contorna é castelán falante. Entran ao cole, ou entraban, entre un 4 ou 5% de nenos que falaban galego. O 90% falaban castelán e o outro 5% falaba entre castelán e galego. As enquisas que fixen este ano e que recollín son tristes. 0% de nenos que entran falando en galego. Estamos falando do 2007 ao 2014. O profesorado que entra na escola está capacitado para usar o galego aínda que na sala de profes cada vez se escoita máis o castelán. Entras nas aulas e usan o galego, é algo que non entendo, pero bueno, aínda que estemos capacitados, non usamos. A lingua vehicular que se utiliza no centro é o galego, tanto co persoal docente e cos da AMPA. Custou moito que a AMPA utilizase a lingua galega como lingua vehicular, tanto nos seus escritos como nas actividades que fan. Pero, bueno, foi unha loita que se conseguiu. A interrelación que temos con outras institucións tamén é en galego. Antes de participar no proxecto, non existían os equipos de dinamización, eran equipos de normalización. Tiña como objetivo principal, a equipa era de todo o centro, participaban todo o profesorado do centro, era potenciar o uso de galego. Había uns compromisos adquiridos co equipo e que todo o claustro seguía. Se recolleu unhas enquisas do uso de galego nas familias e polos nenos, tanto ao principio do curso como ao final. As conclusións que se quitaban era que o galego non se adquiría na escola, que só era na familia. Bueno, preséntasenos unha oportunidade no 2000-2007, cando desde Innovación Educativa moito cambiou da lapa cas cousas, aparece este proxecto de inmersión. Amelia, que o leu, dixo, isto presento eu no claustro. Consistía en que si eras un cole de 2 líneas, unha das líneas podía ser en galego, se así as familias o acordaban. Había que pasar primeiro unha criba que era o claustro, que foi receptivo. Si querían que participáramos, pero non todas as profesoras do claustro estaban dispostas a dar as clases solo en galego. Comprometémonos, eu a primeira e 2 profes máis, a facelo. Nun principio valoramos en que só empezaríamos cos de 3 anos, cos de cuarto, porque empezar en quinto e en sexto suporía a división das clases ou cambiar os nenos, porque logo de pasar polo Consello Escolar, que o aprobou por consideralo interesante, tiña que pasar unha criba que era das familias. Pasámolle unha enquisa pequena ás familias que decía, aí hai un resumen que di, gustaríalle que os seus nenos foran escolarizados só en galego, só en lingua galega. E despois, así en pequeniño poñía, se esta acción non lles interesa, a lingua de escolarización será a materna compartida coa outra lingua oficial. Situémonos onde estábamos. Estábamos no 2006-07, salindo o decreto 124-2007. Rodé, si non ou indiferente. O indiferente serveunos para moito, porque permitiunos facer o que queríamos, que era conseguir unha liña. As familias en xeral eran bastante pasivas, non lle importaba, pero bueno, conseguimos que máis de un 50%, sobre todo de pais castelán falantes, se anotaran esa liña, razoando que xa que eles non lle iban a ensinar a lingua, pois que a escola debía ser quen tivera esa oportunidade. O criterio para estruturar as aulas foi a orden de formalización de matrícula, chegando a ter unha aula, a primeira que conseguimos, de 24 alumnos en galego solo, e unha aula de 23, coa legislación vixente naquel momento.
os obxectivos que propuxemos foi conseguir que os alumnos e alumnas tiveran o galego como lingua materna. Que tiveran o galego como lingua materna, reforzaran o seu uso e non a perderan, como sucedía maioritariamente ata o momento e polo que vexo sigue sucedendo na actualidade. Conseguir que os alumnos que teñan como lingua materna o castelán poidan introducirse no uso do galego a través de materiais diversos, como contos, material impresa, películas, etc. Un moi importante é sensibilizar as familias a prol do uso do galego, para que poidamos contar coa súa colaboración e demostrar que a lingua galega non é unha lingua de uso anecdótico. Mirad, quero facer aquí unha parada e poñervos un vídeo. Voulles contar que nací nunha aldeiña pequena, 4 casas na parroquia, unha fonte, 4 leiras. No camiño de Santiago, entre Melide e Arzúa, rodeados de piñeiros clareados pola lúa. Chorei por primeira vez nunha casiña pequena, chorei por primeira vez e abrín os ollos a vida, moi contenta de aquí nacer. E abrín os ollos a vida, moi contenta de aquí nacer. ¡Bravo! Que che cayucu, Manuela. Que che cayucu, Manela. Que che cayucu, Manueliño. Que che cayucu, no muiño. Na panela, no muiño. Ai, Manuela, Manueliño. Madriña 233, Nosa Señora da Gía. Madriña 233, todos somos afillados de San Salvador de Té. Todos somos afillados de San Salvador de Té. Que che cayucu, Manuela. Que che cayucu, na panela. Que che cayucu, Manueliño. Que che cayucu, no muiño. Na panela, no muiño. Ai, Manuela, Manueliño. Este vídeo é un resumo do que facemos na escola. Durante todo este tempo de inmersión participan as familias, ven xente da fora, hai charlas, entran escritores, consíguense moitas cousas. Si vemos aquí o que pasa durante estes 6 anos, se resumen nesta viñeta. Empezamos no 2006, aparece o decreto 124/2007, o proxecto vense fortalecido, só hai 2 familias que protestan e non están nas aulas de inmersión. E 2 anos despois, só, no 2009, sabedes que pasou, ela xa contou, unilateralmente por parte da Consellería suprímese o proxecto. Consíguese que a liña siga pero sen orzamentos, é dicir, había un orzamento de 1.500 o ano, tampouco era ala moito para comprar material para as aulas, suprímese, pero a base de presión din, bueno, continuade pero sin orzamento, se as familias están de acordo non hai problema. Aparecen as famosas enquisas, nas que teñen que escoller os pais a lingua materna do alumnado, aparece unha politización do uso do galego. Pois, maxia, os pais cando contestan cal é a lingua materna dos seus fillos, pois din o galego. Mentira, mentirosa, pero como querían seguir coas liñas, pois non houbo problema. Aparece un problema cando aparece o novo decreto 79,
o famoso do plurilingüismo, e aí sí que se nos proíbe taxantemente seguir co proxecto, que só podían rematar a escolarización en galego os nenos que comenzaran co proxecto. A última promoción foi no 2011-12. Eu tuve 2 promocións en galego. Quixera que virades como entraban os nenos o primeiro ano, isto é a miña promoción. O que vedes en vermello son os galegofalantes, un 8%, non hai ningún bilingüe. Un 92% é castelán falante. Cando rematan o curso ese ano, empezan a aparecer bilingües, pero vedes que un tanto por cen moi pequerrechiño. Pero se avanzamos hasta cando rematan os nenos da primeira promoción que tiven eu, o cambio é brutal. Vedes que está en laranxo os que falan castelán e galego. Siguen tendo como L1 a lingua que tiñan, é dicir, se eran castelán falantes, a súa lingua coa súa familia vai ser en castelán, pero aseguro vos que o dominio das 2 linguas era absoluto. Hai que só falan en castelán un 17%. Logo do estudio descubrimos que os nenos con necesidades educativas ou con dificultades funcionais eran os que tiñan máis dificultades para adquirir as 2 linguas. Eu só podo falar ben deste proxecto. Só podo falar ben, é dicir, só se poden sacar cousas en positivos. O remate do curso 2009-2010, outra promoción de sexto, volvemos a ver as gráficas e vemos que os que tiñan solo L1 en castelán eran un 66%, pero bilingües, fixadevos que cantidade con respecto aos que quedan solo monolingües. Aparece aí en violeta os nenos que teñen necesidades de atención á diversidade, que son os que sí lle afecta a aprendizaxe das 2 linguas. Bueno, como se conseguiu isto? Que podo falar desto como remate? Os resultados foron que todos os nenos e nenas, agás aqueles que presentan dificultades engadidas na aprendizaxe, son quen de expresarse nas 2 linguas dentro do contexto da escola. Isto é moi importante. Fora da escola siguen utilizando a lingua que tiñan. Na contorna social da rúa, ningún deles perdeu a súa lingua materna. Estes resultados son avalados tamén por outros centros de Galicia que participaron deste programa de innovación educativa. Nun principio fóramos 17, logo pasamos, porque aí se uniron as concertadas, interesáballe o money, pero non así a recollida de datos. Nada máis, nós agora no colexio, como resumo, podo dicir que a estrategia que temos é que pasamos as enquisas a familias. Si collo un resumo aquí triste, vamos a aceptar. Quero que vexades isto daqui. Mirade que lingua usa o voso fillo. Este é unha aula tipo. Só galego, 0%. Predomina o galego, un 11%. Galego e castelán, un 16%. E mirade o predomina o castelán e só o castelán. En que lingua aprendeu a falar o seu fillo? Só galego, nadie. Predomina o galego, predomina o castelán, só o castelán. Pero se vamos a ver que linguas se falan na casa, vai variando, vai aumentando. E se vamos aos avós, fixadevos, se sumamos o galego ou predomina o galego castelán por igual, vaise a un 75%. Se subimos arriba un 0% os nenos que entran en galego. O mismo nos avós paternos. Si vamos, despois hai unha diferencia de xénero, que aí preguntaban se había unha influencia ou non. Si hai unha diferencia de xénero, isto está deste ano.
falan máis galego os homes na nosa cena. Pero, aínda así, se sumamos o galego e o galego e o castelán por igual, sigue saindo casi un 50%, pero non así nos nenos. Isto, xa digo, é a última enquisa que fixemos ao principio de curso. Nada máis. Digo que se consigue e se pode conseguir que falen en galego. Se houbera tempo despois, aí tamén un pequeno vídeo que conta que non só se consigue o galego falando, hai que ir a fora e facer que veña xente de fora á escola e que fagan que o galego teña a importancia que realmente ten. E nada máis, paso para outra, non me pasei de tempo. Bueno, agora Rita vai nos contar a súa experiencia na Escola Raiola. Pois Raiola realmente é unha escola infantil, realmente é un xardín de infancia e non hai 20 anos, senón celebramos este ano os 40 anos. Bueno, non levo 40 anos, levo solo 25. 40 anos funcionando. Bueno, e este é un centro de educación infantil que foi creado no ano 1973 na parroquia do Castiñeiriño en Santiago. Na actualidade, desde sempre, a propietaria, a xestora do centro é a Asociación de Pais e Nais dos alumnos. Neste momento, o colexio acolle alumnos de 1 a 6 anos. Temos, por un lado, o primeiro ciclo, que esta forma parte da rede de centros privados de iniciativa social de 0 a 3 anos, que depende da Consellería de Traballo e Benestar Social, sobre todo porque houve que buscar medios para financiarse. E no segundo ciclo, de 3 a 6, é un centro concertado, que a Consellería de Educación... Non iba con mala idea. que estamos ainda así hai resquicios, non? Unha unidade de 3 anos, unha de 4 e unha de 5. De momento, sobrevivimos aí, non? Bueno, isto está mal, vamos a ver, perdón, é que ten que ser para arriba, espera, que estaba... Este é a nosa escola, e isto que foi criado no Castiñeiriño, na actualidade, sempre foi... Ademais, ainda vos vou contar outra cousa. O centro, non só que esteamos aí, senón que os terrenos son do arzobispado. E entón, temos unha cesión, que tiña unha cesión por 29 anos, e este ano conseguimos, despois de 2 anos de negociación, que nos lo volveron a prorrogar por outros 29 anos. Así que estamos en terrenos da Iglesia, ben é verdad que cando nos vayamos e nos quedan tamén co centro, pero tuvemos que negociar co arzobispado e conseguimos que o arzobispo nos falara en galego. Que a todo vais. Bueno, en todo isto, que no Castiñeiriño os pais se xuntaron xunto ca parroquia nese momento para fundar esta escola infantil, sobre todo para dar resposta ás necesidades nese momento que había na parroquia. E entón empezouse a traballar aí empezou a traballar con persoal relixioso tamén, e empezaron eles en galego. Aí é unha das características. Bueno, non a ver se non me lío. Despois, a relación, o proxecto educativo de Raiola ten 3 características, bueno, entre outras, pero vamos a destacar 3, non? Un é a relación das familias co alumnado, que é especialmente estreita e basease na colaboración e na busca de continuidade entre a educación que reciben na casa e que se lle dá na escola. Isto ten que ver moito co que realmente o titular do centro sea a AMPA de Pais e Nais, non? E tamén co do persoal que traballa aí, que realmente é quen está levando adiante o centro e que dá colaboración, pero tamén pide, dá opinión, pero tamén pide e establece unhas dinámicas de traballo para que haxa espacio para todos e que ollamos aí en todos un pouco, non? O órgano é a asamblea e sigue sendo a asamblea a través dos estatutos e da asamblea sale unha xunta directiva que é quen gestiona o centro. Hai a presidenta e tal, e as decisións do centro teñen que pasar refrendadas pola xunta directiva, ainda que a dirección ou desde o centro, do equipo directivo, tiñamos unhas líneas de actuación, teno que refrendar a xunta directiva. Esa unha colaboración, aí o que fai é implicar moito os pais e as nais no funcionamento do centro. Despois hai outra colaboración
pois un pouquiño máis que é dentro da que é a colaboración dos pais e nais, que é co funcionamento do centro, pero non a través da xestión, non a través da xunta directiva, que é a través das aulas. É un centro aberto, no sentido de que os pais poden entrar e sair, entón os pais asisten masivamente pois, o que é a reunións das clases ao principio ou ao largo de todo o curso, colaborando, aportando todos os materiales que se piden. Nós somos un centro que con poucos cartos, entón sempre estamos a pedir cousas ás familias e eles sí que axudan moito a dotar a escola de material ou de cousas pois de temporada. Se estás traballando con un proxecto, pois pides material para ese proxecto e a familia é unha forma de implicar a xente dentro da clase. Non? Logo, o que se fan é moitas saídas, todas as saídas que podemos, máis co segundo ciclo que co primeiro, pero tamén co primeiro ciclo se fan, e entón a veces parten desde o persoal, pero outras veces son os pais que din, bueno, pois podemos ir a tal sitio que eu coñezo e vos podo dar entrada e vos podo axudar e vos axudo a organizar, e entón participan en ese sentido. E logo todo o que é as festas, que facemos tamén todas que poidamos, pois todas as festas dentro do centro onde se atrae a toda a comunidade educativa, todos os pais, os irmáns, os antigos alumnos, e entón aí tamén é as familias as que axudan moito, porque a veces hai xente, realmente hai xente que tira moitísimo polo grupo e ese é o que fai que o centro siga adiante, porque senón o persoal a veces nos cansamos, os anos tamén a veces pois che levan a eso, e realmente ven xente nova por atrás e é que tira por nós, e que nos axuda para adiante. E ti tiras por eles tiran por un, non? Bueno, despois outro que participan moito, como na maioría das escolas, non, que facía dese por aí, ofrecendo, cando traballas, pois estás facendo un proxecto, pois traballando unha unidade didáctica, son os pais ou familiares que veñen ao centro e fan eles os talleres. Entón, nos dicía, eu axudo e eles veñen, pois fan de pintura, de karate, de tai chi, de non sei que, bueno, son eles quen aportan, que fan experimentos, como hai moitas profesións, e eles, a xente que máis anima, ao principio lle dá un pouquiño de medo enfrontarse a un grupiño, pero nos lle decimos que nos lle temos cuidado dos nenos, e eles só os teñen que levar a cabo o taller. E entón, así é como vai entrando a xente e vai participando na vida do centro. En definitiva, que as aulas están sempre abertas para os pais e nais, que todos teñen oportunidade de participar nela. E a nós, desde o dentro, nos sentimos a gusto que eles entran dentro. Se alguén non quere participar no centro e hai xente que non quere participar, tampouco non pasa nada. De feito, o centro ten horario ampliado, ten comedor, ten transporte escolar, merenda, non sei que, así está, en pé e tal. Porque hai xente que realmente non participa ou ben non pode, non quere ou non pode. A veces o traballo tampouco xe deixa leválo a cabo, non? Outra das características do ensino é que nós estamos, o noso centro está no medio dun piñeiral, temos horta, temos zona verde, entón temos espacios verdes onde o neno pode desenvolver a súa espontaneidade e o seu movimento, e pode levar a cabo que son experiencias e expresións. Entón, iso axuda moitísimo a que os nenos se sintan a gusto dentro do centro, se o tempo non lo permite, non nos chove desde a mañan a noite como pasa algún inverno, non? Pero entón, iso, ainda que parece que non, cando os nenos marchan da escola, acórdanse por onde había area, onde había terra, onde subían a figueira, onde plantaban a horta, collían castañas, e iso axuda moitísimo, o persoal que traballamos dentro, nos axuda moitísimo a levar a cabo a actividade educativa, porque é moito máis fácil, porque ter moitísimos máis recursos, pois non tes cardos, pero tes terrenos alrededor, é como vivir nun piso ou vivir nunha casa rodeada de zona verde, non? Entón, os nenos, eso, basado na espontaneidade, no movimento, nas experiencias e nas expresións, e olvidándonos un pouco o que teñen que facer, aprender a estar sentados, a comportarse na mesa e tal, e ser máis o xogo o centro de traballo na escola infantil. E outro punto que tamén é que todo isto levamos a cabo a través da lingua galega. E iso levase hai 40 anos. Mellor, peor, facémolo como podemos, a veces cometemos erros ou que sea, pero sempre se fixo a través da lingua galega. Que significa que esta aposta non só que se usa o galego como idioma vehicular nas aulas, senón que absolutamente toda a vida do centro a facemos en galego. E isto temos que agradecer moitísimo a toda esa xente que saca recursos
que saca as súas producións en galego. Porque é o que decíamos, ao principio non había nada, desde que empezaron as Galiñas Azules empezou a salir moito en galego. E non temos que recurrir a cantajuegos, porque se faz caso, eso. E dicir, aquí temos moitísimos artistas que están sacando producións en galego e que nós temos que aproveitar. E a veces nós non o sabemos, pero sempre che ven unha nai e un pai, mira que saiu isto, mira este conto, mira este outro, e entón, se tes recursos, é moito máis fácil, porque tes a onde recurrir realmente, porque senón é un pouco máis difícil. E iso é verdade que temos que agradecer moito a esta xente que non prima o económico e por eso temos que mercalos para que sigan producindo, non? Logo temos, bueno, hai algunhas excepcións, non? Por exemplo, no segundo ciclo das inglés, non? E ponse especial atención que o persoal que dea inglés, que parece ser que é a lingua como máis importante do mundo, non? A dea unha persoa que tamén fale galego, para que non haxa ese recorrido de galego, castelán e inglés, non é? É dicir, que senón que se faga unha ponte, porque se fala só inglés, os nenos dinlle que non entendemos nada. Entón, que se faga entre galego e inglés, que non se pase polo castelán. Outra, proximidade á lectoescritura. En infantil non é un obxectivo de infantil. Sin embargo, hai moitos nenos que si xa o demandan. E aquí si se traballa a lectoescritura xa en 5 anos. E facémolo en galego. E non é que sea que estes nenos despois teñen que marchar a outros centros e a veces lle costa moito adaptarse o que adaptarse ao ritmo dun colexio. E ademais, se non van lendo e escribindo iniciados na lectoescritura, logo lle van a enseñar en castelán. Entón, vamos iniciando un pouquiño e aí tamén vamos introducindo que son as diferencias co castelán. E os nenos hasta agora non apreciamos ningún problema, tanto castelán falantes como galego falantes. E despois, hai algún caso que nos veñen algunhas familias ao principio, son poucas, que non entenden o galego porque veñen de fora. Entón, sí que tes esas estrategias, ese cuidado de que ningún neno, sea galego falante ou sea castelán falante, teña problemas para integrarse no centro. Normalmente, cando a xente ven de fora e non entende o galego, enseguida o colle. É dicir, aí non hai problema, porque enseguida, con un pouco de axuda, enseguida deixa de ter problema co galego. E ben é verdad que se está moi en contra del, xa marcha do centro porque tampouco se queda, xa se vai a outra escola que lle interese máis, non? Vamos a ver, aquí xa non creo que teño que pasar. Pois tamén. Aquí xa me quedei atrás. Ben, aquí. As razóns pola aposta do galego, bueno, pois xa vos contei un pouquiño que foi esa de que no 73 se fundou ali na parroquia do Castiñeiriño, e naquela, por dar as clases en lingua galega, era unha aposta, un principio innovadora, tanto polo que tiña de reivindicación política nos anos finais do franquismo, como polo que tiña de acción pedagóxica a favor do alumnado. E ademais, nese momento, se tiña moita conciencia de que o galego tamén valía para o ensino, tamén se podía ensinar os contidos en galego. De feito, hoxe as circunstancias que rodean a Raiola son diferentes. O Castiñeiriño xa non é unha zona rural, antes si que era as aforas de Santiago e era unha zona rural, senón que agora xa se convirteu en construción de vivendas. E que pasa? Que os nenos que eran galegofalantes, pasa como en todos lados, os usos lingüísticos empezan a cambiar e empezan a falar en castelán. E por outro lado, ven xente nova que ten outros usos lingüísticos distintos. Polo momento, Raiola sigue tendo o alumnado maioritariamente galegofalante, en parte pola xente que ven ali dos arredores, Santa Lucía, Castiñeiriño, o Eixo, aquela zona que ainda é galegofalante na maioría, e por outra que hai xente, como pasaba con Lourdes, que estaba aí, que eu non sabía que viña, verdad, que cruzan todo Santiago para vir a Raiola, porque saben que aí se lle vai a garantizar un ensino en galego e, decir, teñen que ser máis razóns que esas, tamén me imagino, polo sistema educativo ou pola forma que se leva a cabo, porque a escola non só é idioma, desde logo. De todas formas, eso que cruza Santiago, que ven aí polo galego, e entón
eso nos está elevando un pouco o índice de galego falantes, sobre todo no segundo ciclo, porque esta xente se acerca no segundo ciclo. Que pasa no primeiro? Que en Santiago sí que hai xente, o que falaban un pouco dos grupiños, que está buscando quen fala galego para xuntarse, non? E nós, como escola, non podemos ofrecer eso porque desde a Consellería che están impoñendo unha forma de entrar para entrar no centro, para acceder ao centro. Según salga a convocatoria, ti tes que ir por puntuación e entón, cantidad de nenos galegofalantes non entran por baremo, entón nos quedan fora. Se nós poderamos elixir, como hai moitos anos, e podías, viñan por lista, hai plaza, vale, entras. E agora non podes facer eso. Entón, che entra, non sabes quen entra. De feito, no primeiro ciclo están entrando a maioría deles castelán falantes. E nos que veñen no segundo ciclo, de fora, son galego falantes, porque buscan o centro. E entón, aí nos atopamos que con un gran problema a hora de traballar con eles. De momento, seguimos facendo un galego e seguimos capeando aí un pouco. E se Raiola sigue apostando de maneira inequívoca polo galego, non é tanto porque o alumnado sea maioritariamente galego falante, sino porque o ensino en galego pensamos que é beneficioso para todos, tanto para os galego falantes como para castelán falantes. E iso é porque constatamos que os rapaces castelán falantes non teñen problemas para entender as explicacións que lle damos en galego, nin para asimilar os contidos lingüísticos, aínda que se imparta nun idioma distinto ao que eles falan. E pode ser pola proximidade entre o galego e o castelán ou pode ser porque o galego tamén ten presencia na vida de moitos destes nenos castelán falantes, que aínda que a eles se lle fala en galego, a familia, os avós ou os pais ou o entorno familiar é galego falante. Tamén porque o profesorado ten que saber utilizar as estrategias axeitadas para superar estes problemas que poidan para que haxa compensación. Ademais, a teoría dinos algo que en Raiola se constata na práctica, é que para aprender unha lingua hai dúas cousas que son moi importantes. Por un lado, a motivación e por outro, o contacto cas linguas. Ter a oportunidade de escoitalas e a oportunidade de practicalas. Hoxe en día, as familias están sempre motivadas para que aprendan en castelán, porque saben que é necesario para desenvolverse na sociedade. E tamén nós somos conscientes de que lle pode ser o castelán importante, pero tamén é verdad que non se é consciente ao revés, de que o galego tamén é importante para o desenrolo deles. E as cousas que pensamos os adultos, os nenos tamén as perciben. Se perciben que o castelán é máis importante que o galego, aí pode haber esas valoracións, esas motivacións para pasar ao castelán. En canto ao contacto coa lingua, un galego falante na cidade, mesmo na de Santiago, que ten bastante presencia do galego, ten aseguradas as súas ocasións para practicar o castelán. Sabemos que é a tele, os vídeos, o que falábamos antes, o cine, os xoguetes, todo iso que falan castelán. Empregan maioritariamente esta lingua. E o castelán falante teñen moi poucas oportunidades para practicar o galego se non lle falan na familia ou se non lle oferta a escola. En xeral, e non son materias de linguas, a escola pode apuntarse para o carro das desigualdades na sociedade e a contribuir a agravalas ou ben pode intentar, na medida das súas forzas, axudar a correxilas. Nos entendemos que debemos traballar para equilibrar esas descompensacións. En relación ás linguas, debemos esforzarnos para valorar o galego. Tamén queremos ofrecerlle ao alumnado galego falante a oportunidade de desenvolverse no idioma que ten na casa, pero nun ámbito distinto. E o alumnado castelán falante a oportunidade de practicar o galego. A avaliación pois é positiva, dende logo. Cal sería? Bueno, que a adquisición dos contidos lingüísticos non ten ningún problema, que sexa no idioma na que fala o alumnado. En cambio, no que se refire aos obxectivos relacionados ca linguas, pode haber dúas diferencias. Unha, que os rapaces galegofalantes reforzan a súa autoestima lingüística, a importancia que se sintan valorados cando falan a súa lingua, cando a valoran como propia, e iso axúdalles a sentirse ben. Se falan galego e se sinten ben consigo mesmos e se sinten que son aceptados, pois iso reforza e axúdalles a ser un pouco máis felices, non?
melloran a súa competencia en galego e tamén avanzan na súa competencia en castelán. Entendemos que unha cousa e outra están relacionadas. Ao mellorar o dominio da súa lingua e gracias ao contacto que teñen con outros compañeiros castelán falantes ou co contacto co castelán fora da escola, transfiren os coñecementos de un idioma a outro. Cando rematan infantil, teñen un idioma, un dominio semellante nas dúas linguas, e, por suposto, con interferencias, pero sí que os castelán falantes e o galego falantes poden chegar a ser bilingües. E con respecto ao castelán falantes, unha que a práctica do galego e o discurso que reforza o aprecio pola lingua do país non van en detrimento da súa autoestima lingüística e que os prepara para o respeto, para o amor, polo patrimonio de todos que é o galego. Que hai unha mellora evidente de súa competencia en galego e tamén na súa competencia en castelán. Este é semellante pois ás do galego falantes que é esperable ao final de educación infantil. E tanto galego falantes como castelán falantes mostran moito interés e sensibilidade polas linguas. En parte, gracias a iso, de practicar estrategias para aprender despois segundas e terceiras ou cuartas linguas. Si falan unha e falan outra, logo pois o inglés e o francés lle vai a ser máis fácil de aprender. Dificultades? Pois que nós só somos unha escola de educación infantil e o traballo, se non se sigue logo en primaria, se non teñen contacto na familia e non teñen contacto na escola, ese esforzo que se fai en infantil pódese perder. E outra, que intentamos, na medida do posible, que combinar o que, sobre todo no último curso, combinar o que é a lectoescritura, que é un traballo máis de centrarse co reto da expresión oral a través de talleres, de que o neno poida expresar opinións, de narrar, de contar, que a través da lingua, co contacto ca lingua, como pode realmente practicala, sobre todo o castelán falante. E conclusións, que a nosa experiencia en Raiola é positiva a marxe da lingua que falen na casa. Poderíamos ter outra sensación se houvese outro reparto lingüístico diferente? É posible, porque a escola non só é lingua, pero seguro que non teríamos esa sensación de fortaleza ou reforzo dos alumnos, e esa seña de identidade que hai na escola, de que se están na escola falan galego e ese valorado. E ben é verdad que despois cos nenos sí que hai moitos que falan castelán, sí é verdad que repiten diálogos de series en castelán, pero polo menos teñen un espacio no que poden falar en galego, poden practicalo, poden interactuar con outros compañeiros e se lle valora e se traballa desde o punto de vista máis emotivo pois o que é a lingua en galego. E non sei, pouco máis podo decir, pois que seguimos aí, esperamos levar pois outros 40 anos máis aí como boamente podemos quitando adiante. Bueno, despois do panorama que nos describiron, verdade? En parte que nos radiografía un pouco unha situación de retroceso que xenera un pouco certa tristura, certa impotencia e certa indignación, pero tamén, por outra parte, un pouco de esperanza, non? Na medida de que se confirma co que acaban de decir que o ensino en galego é a mellor estrategia para conseguir o que a escola debe de conseguir nun proceso de normalización lingüística, pero que tamén nos apunta, de alguna maneira, os límites que ten a escola, verdade? A labor que ten que facer a escola ten que ser completada noutros ámbitos que inclúan tamén a familia e outros ámbitos de normalización onde os alumnos se podan desenvolver tamén en contextos de uso do galego. Bueno, e agora tedes vos a palabra. E moitas grazas. Sí, sí que temos que pasar os 3 anos, as temos que pasar. Normalmente, antes de pasalas, falo con eles. Sí.
Non, realmente eu creo que o ano pasado en 3 anos todos poñeron galego, pois de 23 solo un puxo castelán que viña de fora, despois poñeron todos en galego. Xa. Bueno, imagino que parte do nais e pais que acoden ao colexio, a escolarizaren os nenos no colexio están comprometidos, Polo menos, non? Pero... se non falan en galego, sí que están comprometidos ca lingua do galego. E sobre todo no segundo ciclo, que realmente quedan porque queren, é dicir, porque senón marcharían para outro colexio. Entón, aí quedan porque queren. No primeiro ciclo é un pouco máis eso porque entran por listados, non? Entón, pois porque che queda máis cerca, porque che queda máis cerca, porque che sale máis económico ou porque ter máis servicios. E a veces non elixes tanto porque realmente os que queren casi sempre quedan fora. E aí temos un gran problema que non temos forma de... E realmente eso pode a veces acabar un pouco co centro. Claro que aí se unha enquisa con maioría de lingua materna castelá, entraría en total Claro, pero de contradicción momento, que decía a compañeira, de momento... No, mira, vou facer un inciso. A ver, a enquisa xa desde o ano pasado non é vinculante. Entonces, se en vez de pasar unha enquisa na que digas cal é a lingua materna do teu neno, pasamos unha enquisa na que dis en que fala, en que lle falan os avós, cal é a lingua do entorno. E tes un plan lingüístico de centro, no que o obxectivo é que adquiran as dúas linguas. Por suposto, se ves que como no noso caso entran o 0% de galego falantes, pois a escola nestes momentos, as unidades, é en galego. Non creo que a enquisa sexa un problema, é un tropezo que nos puxeron no camiño. Non, eu non creo que a enquisa sexa un problema, eu creo que o problema son as actitudes de nais e pais se se poñen en contra. E a inspección lles dá razón, máis que a propia enquisa. Ten un plan lingüístico ben feito, non te pilla. Claro, non poden, pero... A mí no momento, non sei, houve ali un problema que a veces tes, e sí que me pediron as enquisas de inspección, Cando eran vinculantes. Cando eran vinculantes, que non é agora o caso. Non sei se sería o ano pasado ou outro ano. Este ano non son vinculantes. Nos pediron porque saleu un artículo. Sí, podenas pedir. E dixo, bueno, que demostren que, quero decir que se queren ir a por ti, realmente somos un pouco frágiles, e se queren ir a por ti, sí que nos poden poñer moitos atrancos, Por iso a veces o que procuramos é casi pasar desapercibidos, non estamos? Nel, pregunta. Ben, gracias polas exposicións. E demais, nada, simplemente quería facer un apuntamento sobre a enquisa, se é que entendo ben. O obxectivo do ensino é que os nenos e as nenas saian aprendendo as dúas linguas. A enquisa non é vinculante e non se pregunta en que lingua se quere que sexa o ensino, senón cal é a lingua do neno. Pero, por outro lado, o decreto chamado do plurilingüismo dice que hai que garantir o ensino na lingua maioritaria do contorno dos nenos. Polo tanto, non se poden aplicar, queda por decreto prohibido aplicar as medidas que serían necesarias para cumprir ese obxectivo de que os nenos saian aprendendo as dúas linguas, porque se garante que sexa a lingua do seu contorno. Sí, pero o contorno cal é? A contorna próxima, a do concello, a das familias, e que podelas ampliar así. É que iso todo é moi ambiguo e afortunadamente hai moitas maneiras de trampear iso, moitísimas. E é o que nos salva. Hai que agudizar o inxenio para pasar por riba de todo iso. Pero, claro, está o tema bastante ambiguo, hai unhas porcentaxes tamén. O que está claro que eu, se estou na miña aula, eu non lle vou falar a fulanito en castelán e a fulanito en galego, quero decir. Non. Hai que ser prácticos e hai que, pois iso, darlle unha volta a todo iso, pero se pode trampear, se pode. Tampouco se pode dicir moi alto, non parece? A ver, pero que nos deteñan, eu teño moi claro. Se pode trampear, claro, daquela maneira, tampouco... Detención por uso abusivo dunha lingua, é que non sei. Non sei se existe ese delito. Poñerano, non tarda. Pero, bueno, que nos poñan un trapo na boca, eu teño moi claro. Ben, un poquinho de política ficción, pero
co maior rigor profesional posible. Vale. Parabéns polo traballo que facedes, as tres persoas que expuxestes todos estes datos, que ademais eu, como non traballo en Galiza, non os teño tan a man, só como pai, non como profesional de ensino, pero eu gostaríame que fixerades un pequeno esforzo e que o que se empezou no mandato na legislatura, perdón, que os mandatos son municipais, na legislatura do bipartito, se puidera seguir adiante, por moi timoratamente que fora, por un de xeito moi morniño, para ir pouco a pouco e non crear alarmas, que puidera seguir, xa non puedo dicir os 4 anos, outros 3 e medio, e que estenderades esa hipótese ao vosso traballo e en que medida se verían afectados eses datos, supoño que para ben, pero bueno, que fagades ese pequeno esforzo para que valoremos o que houbo e que en todo caso tamén, xa, e isto é un plano estritamente político e non estritamente sociolingüístico, aprender a valorar o que se tivo, cos peros que haxa que poñerlle, e ser quen de ter a valentía de volver a soñar no sentido positivo e político do término con outra alternativa, porque senón Fraga polo menos tiña o decoro de... Bueno, se non se acordou, pero... Entón, por favor, ese pequeno exercicio de política ficción no eido no que traballades profesionalmente. Grazas. Gracias, Inés. Bueno, eu diríache que non é política ficción. Que se o intentas, podes. E non é mentira, é dicir, eu agora estou sin inmersión nunha aula na que levo 2 anos e nun principio chegaron os nenos incluso fomentando os pais algunhas actitudes. A min non me fales nese idioma que falas ti, a min non me fales así. Eu digo, eu de falarche como me dé a gana, porque podo de falar como me dé a gana, é o meu idioma, e ti falasme no idioma que che dé a gana a ti, e ese neno hoxendía fala comigo en unha mistura de idiomas a pesar da súa familia. Pódese, afectivamente os profes de infantil facemos moito, e se ti queres a lingua, eles queren falar como a ti e téntano. Digoche que non é unha política ficción. Se todos puxéramos un gran de area, faríamos unha praia. É moito máis fácil. A ver, é que eu só podo dar parabéns a quen se lle ocurreu no 2006 facer ese programa de potenciación do uso da lingua galega en contornos castelán falantes. Solo, parabéns. Sí, realmente, se non hai apoio desde as familias, que para nós é moi importante, e desde outros sectores, se nos deixan sós, temos moito ánimo, pero chega un momento que si vai para baixo. Entón necesitamos que si que haxa desde fora, desde os sectores de fora, si que nos axuden a tirar polo proxecto para adiante. Completamente de acordo, pero o que sí, bueno, quero dicir, a miña mensaxe polo menos foi moi pesimista, pero non vos quededes con iso, quero dicir. Claro que se pode ser moitas cousas, e nós temos un entorno privilexiado, as aulas de infantil, a afectividade efectivamente importantísima, e nós temos, ademais, o privilexio de ter as familias diariamente na aula. É que realmente é iso. iso. Que nós non traballamos só con nenos e nenas, traballamos con familias enteiras, con pais, con nais, con irmáns, con avós. Hai irmáns maiores de 10 anos. A partir de aí xa os perdemos un pouco, pero que veñen todos os anos, a todas as festas, veñen a vertes. As nosas escolas están abertas, todos os días entran cos rapaces á aula. Nós non lle collemos o rapaz a man. Non, é que están ali, participan en todos os talleres, veñen a vos a contar, a cantar con nós. Temos proxectos importantísimos de recuperación da memoria, de recuperar a nosa lingua, as nosas cancións, o que nos cantaban e nos contaban cando éramos cativos. Esa transmisión interxeracional faise a través das nosas escolas. Polo traballo individual da xente, desgraciadamente, non polos nosos representantes. Non sería moito máis rápido e máis doado se eles axudaran, pero faise igual. Estamos por encima e estaremos sempre. E gracias tamén a vos, obviamente. Nós non temos ningún problema coas familias, e eses conflictos que nos queren vender
non existen realmente, ou non son tan amplios porque nós non os vemos. Quero dicir, aquí convivimos perfectamente. O que pasa é que hai intereses políticos en que non sexa así. Estamos por encima disso. A ver, eu concordo co que dixestes, eu son profesora de secundaria, pero nun CPI, así que convivo diariamente con alumnado de infantil, e é certo iso que as mestras e mestres de infantil teñen gañado afectividade e é certo que teñen, bueno, no noso centro facémolo tamén en secundaria, pero sempre están as familias no centro ou nos convidando a alguén da familia, entón é moi doado, bueno, colaborar con eles estreitamente, que nos fornezan tamén de lingua, de cultura, de un montón de cousas que podemos aproveitar nas aulas, non? Eu, bueno, tamén teño a sorte de estar nun centro prácticamente 100% con alumnado galego falante e onde as enquisas de infantil son pro galego e a lingua ambiental e materna e todo é galego. Entón, bueno, nese sentido, pois é moi reconfortante, non? Pero o que vos quería preguntar, sobre todo a Dolores, pero, bueno, tamén a Ana, é que unha vez que se inventou o conflito e desde Galicia bilingüe e desde partidos políticos de fora e coa connivencia dos daqui se inventou iso de que e callou o discurso da imposición e de que os nenos e nenas galegos non sabían falar castelá, etcétera, etcétera, e todo o que xa sabemos do decreto e todo o que iso ocasionou. Unha vez desaparecidas as liñas de inmersión ou unha vez desaparecidas as galescolas, que seguides mantendo dese espírito nas vosas aulas? É dicir, como podedes, non se chaman así, evidentemente, porque non hai apoio institucional, pero supoño que sí que seguides traballando moito nesa liña, no que poidades ou no que vos deixen. Entón, non sei se... Bueno, xa o dixestes un pouco, non? Sí, a ver, nos digo che que das 6 aulas que temos, 0% de galego falantes entraron e están en galego. O material hai moito externo, pero facemos moito nós e despois as familias. O que se escoitaba no vídeo son familias que gravan, sempre facemos discos, recopilamos, veñen sobre todo, hai que tirar moito dos avós e bisavós, que son os que traen o patrimonio da lingua, os pais non tan novos, que ahora somos de 40, ainda que eu teño un poucos máis, pero bueno, son así, si son un pouco máis reticentes, pero si lle tocas o puntiño tamén veñen. Eu creo que está en nós, eu non sei se, creo que a maioría de vós sodes profesores, mestres, que está en nós conseguir que siga pa diante o idioma, pois estaremos na retaguardia durante uns anos, pero manterémolo. Os nosos avós mantivérono durante 40 anos de ditadura e a lingua non se perdeu. Bueno, claro, que vivise, o sea, malia que a institución educativa, a Consellería non axude? Non é que non axude, que desaxuda, e a tranca, pois temos que seguir nesa liña, porque eu supoño que novos encambados, pois, despois desa experiencia, as familias sí que quererán ter esa liña educativa, porque ven que foi moi rendible, moi proveitosa para os nenos que pasaron por ela. Solo das familias que temos hoxe en día, 2 fan discordia. Claro. Pero obviámolas. Xa, pois igual que era... Ou atraémolas un pouco con actividades. Non... Hai que tentar superar este parón ou estes anos negros que temos. Sí, traballar obviando a Consellería tamén, que decir, bueno, ou seguindo... Sí, se pode seguir a lei, Todas as leyes teñen recovecos para... Xa. Sí. A ver, eu en este momento non estou no ensino, pero son do ensino de primaria, entón, máis que o problema nas familias, por exemplo, aquí en Bergantiños tivemos sempre unha experiencia de dar as aulas en galego, cando non había decretos de nada, nin de nada,
deronse en galego, fixose o traballo, quero dicir, que o problema non é como se fai eso sin lei, quero dicir, é a maneira de tal, o problema é, somos nós, quero dicir, que cada vez hai menos xente que se queira comprometer con eso, quero dicir, a xente nova, a nova xente, eu estuve en excedente 4 anos, no ensino, volvín, e cando volvín, leveime unha soberana sorpresa coa xente nova que se incorporaba ao ensino, moito máis retrógrada que a xente que estábamos ali de anos. Nos claustros protestamos os de 50 para arriba. O resto son mudos. Agora volvo a estar excedente, supoño que cando volva, que me levarei unha maior sorpresa ainda. Maior ainda. Entón, máis que o problema das familias e deso, sobre todo, eu non controlo menos a secundaria, o que é infantil e primaria, son de primaria, se ti eres quen de levar as familias e de tal, pasan por enriba de que ti lle des as aulas todas en galego ou non llas des. Pasan por enriba deso. O problema somos nós, os profesionais, que cada vez estamos menos comprometidos con. Entón, esa é outra loita que é diferente e que, bueno, non somos quen a eso. Bueno, pero é difícil. Se hai un boi que tira do carro. Claro, claro. Home, se a administración yo asixe, algúns dos que agora non o fan, home, fan ainda que ser en chino. Claro. Pero sin creer no que fan, Claro. Vale, pero bueno. Sí. Pero tamén creo que tamén había cursos de formación para profesorado que aprobaba. Desapareceron. Cursos de sociolingüística, claro. Claro que todo vai en contra. Por aí levantan a man. Sí. Ola, ben, eu pedí a palabra para pedirvos outro favor máis. O sea, non chega con que traballedes en contra co voso compromiso, penso eu, ou ese sobreesforzo que facedes pódese perder de algún xeito se non se dá a coñecer, pois da mesma maneira que estades facendo agora. Entón, eu valoro, por exemplo, moitísimo, Dolores xa o sabe, o feito de que, a pesar de que ninguén o pide, ou creo que nunca vos lo pediron, o mellor, Raiola tedes 40 anos de experiencia, nas galescolas, Galiñas Azuis, non sei, bueno, son menos anos, pero non sei se en algún momento as autoridades educativas vos pediron datos. Sí, piden. Vale. A nós non. Ben, a min o que me parece importante é ter datos. Ter datos, pois, por exemplo, como os que expuxo Dolores. Saber con que lingua ou linguas entran os nenos e nenas cando entran na escola infantil ou nas de primaria ou nas que sexan e con que lingua saen. E, evidentemente, poñelo en relación co que se está facendo nas aulas. E dalo a coñecer. E o millor hoxe non ten maior repercusión, pero se cambian as tornas, haberá que sensibilizar as familias, non? Con outras maneiras de ensinar linguas, de ensinar en linguas. E ter eses datos vai ser moi valioso. Estamos neso. No, eu, recordando a Amelia, que foi quen empezou coa recollida de datos, eu, mentras este ali, seguirei e recóllense os datos. Están ali nun caixón, bueno, ahora hai o Google Drive, que, como dixe, que se fai unha recollida de datos, ainda que non este así tan fiable, pero está bastante ben, e que incluso se a través do blog lle digo aos pais que cubran unha enquisa, cúbrena, quedan recollidos, non é tan difícil. Hoxe temos ferramentas. Antes facíamolo con calculadora. Eu quería apuntar unha cousa en relación con algo moi importante, non? É dicir, os que se están comprometendo
teñen unha traxectoria persoal, profesional de compromiso e unha preocupación son a nova xeración de profesores, non? E eu aquí, como estamos así un pouco de tristura, non? Quería apuntar algo moi positivo. Eu don clase no mestrado de secundaria e observo que os profesores que imparten unha materia que é Linguas e Educación en Galicia están facendo unha labor excepcional, porque os alumnos son capaces de entender con argumentos educativos e sociolingüísticos porque hai que ensinar en galego. E acaba sorprendida de como nos seus TFMs inclúen iso e cambian de lingua e fain o esforzo de facer o TFM en Galicia. A min é que me parece un elemento esperanzador moi importante, cousa que non acontece, por exemplo, cos de educación infantil. Eu, ano pasado, a decepción máis grande da miña vida foi atoparme, non dou clase en educación infantil, pero cadroulle, non? A decepción que ti tiveches, a miña foi maior aínda, no? Porque por onde van as novas xeracións? A min produciume unha tristeza enorme, enormísima. E eran profesores de educación infantil. Interese polo galego, ningún. Os que eran galego falantes, non sei se habería, pero pouquísimos, ao mellor 10 rapazas, no? Que non sabían, nin entendían, nin querían entender en clave educativa o que significaba ensinar en galego nesa etapa educativa, no? Entón, algo de esperanza hai que poñer nesa liña, non? E iso, resaltar o papel que pode facer na formación dos profesores certas materias que axuden a entender que isto é unha problemática educativa de ganancias, non? É dicir, ao final se trata de sumar, non de restar. E aquí se suman competencias, se suman actitudes. E esa mesma labor hai que facela cos pais tamén, non? E quen tiña, e ca administración, creo, non? É dicir, a administración, salvo ese período, non tivo nunca a sensibilidade suficiente, nin entendeu isto con unha problemática e en clave educativa, que é onde hai que entender, non? Entón, bueno, un pouco de esperanza. A ver, alégrome do que di Neves, porque non é a miña experiencia, o mesmo que decía a compañera de antes, cos meus compañeiros de primaria que chegan ao centro de fornadas máis inmediatas. Eu creo que esa materia non debería estar nun mestrado, debería estar na materia de ciencias da educación ou de... Eu son de secundaria. Sí, pero non debería estar só no mestrado de profesorado. Eu creo que debería estar como materia para todos os que se queiran ser mestres. E, bueno, na miña experiencia direiche que, por exemplo, é o contrario. Son os de infantil sempre os que teñen, na miña experiencia persoal, claro, máis formación, máis inquedanzas, máis compromiso que moitos de algúns de primaria. Non é xeralizable. Non é xeralizable, evidentemente. A experiencia que tive no ano pasado, concurso de segundo de infantil, que non me esperaba tal cousa, porque estón noutras titulacións onde hai máis presenza de galegofalantes e máis uso de galegofalantes e que non van a exercer no ámbito educativo. Os alumnos de educación social, por exemplo, eu observei unha diferencia enorme de actitudes e de usos, non? E eles como responsables de unha etapa educativa... A min un día que me deu aí por sondear certas cousas e quedei asustada realmente. Asustada. Non, é que para asustarse, pero que eu creo que eso debería de comezar xa na propia facultade. Sí, xa. Non esperar a chegar ao mestrado. Xa. Ademais, os alumnos de primaria e de infantil non fan o mestrado. Bueno, iso é un avance importante que hai que pôr en valor e que hai que decirlo, non? E que a min me encanta chegar ao final do mestrado e con os alumnos que cambiaron o chip, non? E que o confesan abertamente. Iso é un avance, vamos, bestial, que os hai que parabenizar a todos, de verdad, é un logro importante. Bon, a ver, indo os dados o que apuntaba a Isabel Vaquero, é verdade que os dados son terribles, non? Desde os anos 70 até finais dos comezos dos 70, mesmo cando comezou Raiola, non? Até 2014 é un declinio total en número de falantes, brutal. Mesmo o profesor Jorge Mira, un algoritmo de, non sei se de Oxford ou non sei que, prediciu a morte da lingua en 100 anos, ou unha cosa por aí, non? Con esta tendencia, non? Porque non é tanto saber os dados, sino facer unha proxección, non? Vale. Entón, eu o que me pregunto é se nos procesos non nos estaremos facendo mal, non? Nos procesos, non nos látigos persoais, non? Que aí gostamos moito dos látigos persoais. Eu o que diría é, que opinades vos de outros territorios, como por exemplo o País Vasco, que un neno pode comezar desde cativo até acabar o doutoramento en euskera, non?
E non precisamente porque este todo en euskera. Non hai inmersión lingüística 100%, sino que hai varias liñas, creo que 3. Creo que agora unha xa mesmo eliminaron. Creo que había 5, se non me equivoco. Entón, que opinades das liñas de inmersión lingüística que haxa como, pois aquí, dúas liñas, non? Na pública, refírome. Unha que garanta a competencia nas dúas, non? E outra que garanta que non haxa perda de falantes. É unha pregunta. Home, que estamos facendo algo mal é obvio, quero dicir, as cifras están aí. Non pode ser que haxa nas grandes cidades galegas que tan poucos falantes en infantil, non? Saían, bueno, non sei se onte ou antonte, menos do 5%, non? Dos nenos nas dúas grandes cidades que falaban o galego. Quer dizer, que facemos algo mal, segurísimo, segurísimo. O que? Claro, pois serán moitas cousas. O que pasa é que, ás veces, dase conta de que non pode cambiar o mundo e se centra só no seu, e te centras no teu traballo e ti vas a facer hasta onde poidas, e tes que loitar contra un entramado tan grande que toda a política lingüística, toda a administración en contra, que non sabes do que falla, que é o que podes arranxar ti, realmente. Ou estamos obcecados e só vemos hasta aquí e non vemos máis alá, ou non tes moita marxe de maniobra, non che sabería contestar. Quero dicir, é complicado. Non sei. A ver, eu que teño contacto coas dúas xeracións que saíron de 3 anos, tamén me decepciono cando chego ao cole fai un mes escaso a contar un conto aos meus alumnos e salúdame en castelán e dixenlle, pero se eu nunca vos falei nesa lingua e vos a mí me falabades noutra lingua, como falades así conmigo? Entonces, inmediatamente, pero fixeron así, miraxe e falaron en galego comigo, cando sei que na súa aula non falan. Que estamos facendo mal? Moitas cousas, pero aseguroche que o sementado está aí, que... Pero preguntaba sobre todo o das liñas, as dúas liñas... As dúas liñas na pública de inmersión e a outra. Para o noso colexio o que trouxo só foron beneficios, porque a outra liña ao final falaba en galego. Tamén menos, pero si o falaban, porque traballamos as dúas persoas que traballaban nun nivel, coordinábamos e ao final o nivel de uso de galego aumentou no colexio. A pena é que pasa logo. E non digamos na universidade, eu teño fillas que estudiaron a carreira e que intentaron presentar traballos en galego e facer no mestrado unha tesis, unha exposición en galego e que non lle deron o 10 e iso dixeron así porque o fixera en galego e que cando se publica algo ten que ser universal e o galego non era un idioma universal e isto foi na Universidade de Santiago. Isto foi na Universidade de Santiago e non foi tanto, no mestrado de Psicoloxía Social. E outra que teño en Enfermería, tuvo a mesma loita. Entonces, temos todo en contra, pero sí se pode, porque elas, a pesar de, fixeron o mestrado, publicaron-no, fixeron-no en galego. E os exámenes en galego. É todo educación. Bueno. Eu creo que imos ver, tal como entendín a pregunta, non é solamente unha cuestión individual, non, é dicir, senón que é unha cuestión institucional, por así decir, e do discurso que se vendeu. Ahora que estamos con Podemos, que cambiou de discurso, fai tempo que se tiña que ter cambiado o discurso sobre o ensino en galego, non? É dicir, porque seguía estando asociado a unha determinada opción política. Estaba totalmente desvinculado de que era unha problemática educativa, de que iba a ser unha ganancia para os alumnos. E eu creo que ese foi un gran erro, non? Que non houbo medidas de vender isto doutra maneira e que, sin embargo, os da contra aproveitaron moi ben, verdade? Porque aproveitaron de vendelo como un discurso ideolóxico tamén, pero atacando como imposición e non centralo en clave educativa. E eu creo que foi un erro de fai moito, sempre, o tipo de discurso que se utilizou e que, por desgracia, aínda segue vixente moitas veces dun lado e máis do outro, non? E creo que, non, porque a xente
entende moi ben o de imposición, verdade? Que é o que se vende, que é co que se xoga, pero non se xoga en clave de beneficios educativos, no? De que vas a aprender unha lingua, que... No, simplemente, cos exemplos. Antes eu, cando vos falaba do proxecto aquel inicial en 1988, era un proxecto moi interesante, porque iba a ser un referente de romper certos preconceitos e certos estereotipos. Ibase ver que nenos eran capaces das ganancias que falaba Dolores, verdade? Iban ver que hai nenos que solo falan, como se di, castelán, e hai outros que falan castelán e galego, sin esforzo. E iso é unha ganancia, e iso había que facelo ver. E iso non primou nos discursos, e foi un grande fallo, non? E agora, non sei, se é moi tarde, se é moi cedo, se hai que facer máis esforzo, non? Porque as temos todas en contra, realmente, non? Dicir, recuperar unha lingua cando un indicador de vitalidade tan importante como é a transmisión interxeneracional está tan castigado, é moito máis difícil, non? As vinculacións afectivas e de identidade ca lingua está claro que conseguilas con castelán falantes e en entornos e en contextos sociopolíticos tan negativos é harto complicado, non? Pareceme, pero bueno. Entendían. Que nas explicaba, os pais sumábanse. Claro. E iso era efectivo nos centros. Si se vendeu o tempo que se vendeu. Claro. O que pasa que non nos deixaron máis tempo. Cando se vende a utilidade, as vantaxes, os beneficios do ensino en galego, pois os pais tampouco están abertamente tan en contra. Sí. Pero despois sí que se intenta vender outro discurso. A ver, está aquí Tina, como coordinadora de equipos de dinamización da lingua, o ensino sí que se vende, ou sí que se traballou con campañas e con estrategias alrededor de o plurilingüismo ben entendido, a normalización entendida, non desde... e con pais mesmo castelán falantes, que escollían para os seus nenos que os nenos fosen educados en galego. Entón, se lles explica aos pais, enténdeno e escolleno. Efectivamente. O que pasa que aquí, claro, non interesa. lanzan outros discursos que callan con a imposición e se cargan de creces. Sí, é así. Aquí sí. Pero, bueno, quería darvos un gran reconocimiento polo esforzo e o traballo que facedes, porque para mí sodes un modelo a seguir. Unha pregunta que teño así xeral para todas é, a parte das familias, a parte de ter un bo equipo educativo, unha comunidade, pois que vos axuda, tal, se contades con algunha axuda de outras organizacións, asociacións, etc. Depois, outra pregunta para Ana, que me quedou esa curiosidade para saber como son os programas os que acudías sobre formación de formación profesional. E, bueno, un último apuntamento sobre o que dixo Neves, que son unha alumna que tuvo nese curso o ano pasado, concordo co que dixo, voto en falta na universidade que as máis profesores que tean máis comprometidos ca lingua, é que, porque realmente cos 3 anos que levo, pois, os profesores que deron a clase ou impartiron en galego, pois, contase co dedo de unha mano. Son moitas cousas. Bueno, gracias a vos, claro, por vir aquí a escoitarnos, porque nos facemos o noso traballo, nada máis, creo que falo en nome das tres, non? Supoño. Os programas de formación, vos explicaba, claro, así moi rapidamente, que non eran específicos sobre contidos lingüísticos. Estaban, pois, camuflados en outras temáticas que necesita unha educadora infantil para o seu traballo, non? Algún dos cursos, por exemplo, os que impartín eu, sempre tiñan que ver coa animación á lectura na primeira infancia. Nos traballamos con nenos de 0 a 3, nós só temos o primeiro ciclo de infantil. Entón, cando un se enfrenta a unha aula, non ten por que ter estrategias para contarlle un conto a nenos tan pequenos. Hai xente que colle, pois non sei, un libro álbum, un calquera, non? Pois non sei.
o Coelliño Branco, que é moi conocido, supoño que coñeceredes, non? De Calandrá, que é un conto popular portugués. E pretende que os bebés de 9 meses ou de 1 ano lle atendan. Quero dicir, vamos a ver, señores, estamos empezando a casa polo tellado, non? A animación, a lectura ten moito que ver co folclore, coa sabiduría popular, coa primeira infancia e con todo aquilo que nos contaban e nos cantaban cando éramos pequenos, non? Recuperar as primeiras verbas. E antes de contar ningún conto hai que traballar todo iso, recuperar os arrolos, os xogos de corpo, as retaílas, todos os ditos populares, e para iso necesitamos a familia, e necesitamos da memoria colectiva, e necesitamos do noso idioma. Aí tamén é moi importante a lingua. E despois de todo iso podemos empezar co formato álbum. Obviamente, antes do álbum ilustrado hai moito máis que facer, non? A lingua iba nesa liña. Pois, para traballar contidos musicais, pois contábamos con músicos galegos, con música que se facía en Galicia, e pois así todos os contidos, non? Logo, se queres, pois miramos algúns, máis que nada, porque eu vexo que a xente ten gana de marchar, que se nos están levantando. Están moi curiosos. Bueno, pois damos por terminada a sesión.